bo día a todos e todas. Estamos un día máis coas sesións técnicas. Hoxe vamos a presentar o informe técnico do Programa de Vixilancia Sanitaria das Zonas de Baño de Galicia da temporada do ano pasado, que se presentou en Consello a semana pasada, creo. É un programa que xa é coñecido de todos nós, os que traballamos en saúde ambiental, e para presentalo está María Fe Montero Torreiro, que é a xefa de Servizo de Protección Radiolóxica, pero que ademais tamén leva o tema das zonas de baño desde fai algúns anos. Pois nada máis, Fe, cando queiras. Bos días a todos. Unha breve definición do que é augas de baño son as augas superficiais onde se prevese a que poda bañarse un número importante de persoas e onde non exista unha prohibición ou recomendación permanente de non bañarse. Estas augas de baño poden ter contaminación microbiolóxica de orixe fecal que pode provocar riscos para a saúde como a gastroenterite, que, aínda que non é un problema de gravidade, pode afectar un elevado número de persoas. De aí a importancia do Programa de Vixilancia Sanitaria de Augas de Baño de Galicia. O marco legislativo baséase na Directiva Europea do 2006/7 relativa á xestión da calidade das augas de baño e a decisión de execución da Comisión do 27 de maio de 2011 que establece un símbolo para informar ao público da clasificación das augas de baño de calquera prohibición ou recomendación que afecte a este. Esta Directiva Europea foi transposta á legislación nacional a través do Real Decreto 1341/2007 sobre a xestión da calidade das augas de baño e a finais do 2022 publicouse un decreto autonómico, o Decreto 175/2022 sobre vixilancia sanitaria das augas de baño de Galicia. En concreto, a principal novidade deste novo decreto foi a creación do Rexistro Galego de Augas de Baño, que publicouse por primeira vez no 2023. Este rexistro consta de 3 seccións. Sección 1, augas de baño incluídas no censo de zonas de augas de baño, dependente do Ministerio de Sanidade. Sección 2, augas de baño en evaluación. E sección 3, augas con prohibición permanente do baño. Os obxectivos deste programa son os seguintes. O obxectivo xeral, minimizar os riscos de contraer enfermidades ao bañarse nas augas marítimas ou continentais. E como obxectivos específicos, vixiar e clasificar as augas de baño incluídas nas seccións 1 e 2 do rexistro, facilitar información sobre a calidade microbiolóxica das augas durante a tempada de baño, identificar os problemas das proliferacións de cianobacterias que poidan supoñer un risco para bañistas e informar ao público se o caso, informar as entidades con responsabilidade na súa xestión sobre as condicións das augas de baño, identificar as verteduras que poidan supoñer un deterioro da salubridade das augas de baño e incluir a información do censo e das análises da calidade das augas de baño incluídas nas seccións 1 e 2 do rexistro. Segundo o Informe Nacional de Calidade das Augas de Baño, publicado polo Ministerio de Sanidade no 2022, Galicia foi a comunidade autónoma co maior número de zonas de baño, en concreto un 24,5% do total, sendo o 21,3% correspondentes ás marítimas e o 3,1% ás continentais. A nivel da Unión Europea, as zonas de baño españolas foron o 10,3% e as galegas o 2,3%, segundo o informe do ano 2022. A tempada de baño oficial, de forma xeral, é do 1 de xullo ao 30 de setembro, aínda que hai zonas de baño onde esta é máis corta, como é o caso das Illas Cíes e Ons, con limitación xeográfica especial, e varias zonas de baño continentais das provincias de Ourense e Pontevedra. A inspección anual levan a cabo os farmacéuticos inspectores de saúde pública que son os encargados de comprobar a presenza de residuos na auga e na area, se a cartelería está correcta e a posible presencia de cianobacterias nas zonas de baño continentais. As mostraxes son realizadas pola empresa Transatec a través dunha encomenda de xestión
e, de forma xeral, realízase unha amostraxe previa ao inicio da tempada e 9 programadas durante a tempada, levándose a cabo a recollida de máis de 5.000 mostras cada tempada. A análise microbiolóxica das mostras é realizada polo Laboratorio de Saúde Pública de Galicia e os parámetros que se miden son enterococos intestinais e Escherichia coli. Considérase que unha auga de baño está contaminada cando nos dá un resultado de E. coli igual ou superior a 800 ou de enterococos intestinais igual ou superior a 500. As actuacións que se levan a cabo neste caso son a comunicación inmediata ao Concello e ao organismo de vacía para que sinalicen a zona de baño coa recomendación de non mallarse e tomen as medidas correspondentes. E, ademais, se procede á repetición da amostraxe o antes posible. Un punto importante do programa é a información á cidadanía. Durante a tempada de baño, publicanse os resultados dos controis no mapa de zonas de baño de Galicia e na página web da Dirección Xeral de Saúde Pública e, ao finalizar a tempada, publicanse os resultados da clasificación sanitaria no mesmo mapa e na página web e os resultados dos controis no Sistema de Información Nacional de Augas de Baño NAIADE, dependente do Ministerio de Sanidade, e na página web da Consellería. Para o cálculo da clasificación sanitaria das augas de baño, que poden ser excelentes, boas, suficientes ou insuficientes, baseámonos na Directiva 2006/7 e se teñen en conta os resultados das 4 últimas tempadas e o percentil da función normal de densidade de probabilidade, que é de 95 no caso das excelentes e boas e de 90 no caso das suficientes, como se observa na tabla. En canto aos resultados do programa, os principais indicadores do grado de cumprimento foron próximos ao 100%, como se observa na táboa. A causa de que a vigilancia sanitaria e os controis programados non fosen do 100% foi que houbo 2 zonas de baño, Sacido en Viveiros e Bartolo en Barreiros, que foron inaccesibles e, polo tanto, non se puido facer o control periódico. En canto aos resultados de 2003, respecto á sección 1 do rexistro, estuveron incluídas 498 zonas de baño con 515 puntos de mostraxe sitos en 117 concellos. Nestes puntos de mostraxe, 447 foron marítimos e 68 continentais. Ademais, incluíronse por primeira vez nesta sección 8 zonas de baño, 5 continentais e 3 marítimos. Con respecto á clasificación sanitaria das augas de baño da sección 1, como se ve na táboa, o 91,8% foron excelentes, o 5,4% boas, o 1,2% suficientes, o 1,2% insuficientes e o 0,4% quedaron sin clasificar. Polo tanto, o 97,2% das augas de baño do censo obtiveron clasificación boa ou excelente. Se comparamos as augas marítimas coas continentais, vemos que nas continentais hai unha calidade de auga máis baixa que nas marítimas, pero a pesar disto, a clasificación, a maioría das augas de baño tuveron clasificación excelente ou boa, que foi 97,7% no caso das marítimas e 88,2% no caso das continentais. Se comparamos esta tempada coas anteriores, vemos que hai un aumento da calidade das augas de baño tempada a tempada, pasando a porcentaxe de excelentes do 86,7% en 2019 a 91,8% no 2023. Con respecto á sección 2 do rexistro, augas de baño en evaluación, controláronse un total de 9, sendo a área recreativa de Brocos do Concello da Golada a primeira vez que entraba no rexistro. Tamén hai que destacar que 4 augas de baño da sección 2, que estaban na sección 2 no 2023, neste 2024 pasan a sección 1 por ter boa calidade sanitaria.
En cambio, hai dúas, Camelle e Santa Cruz Porto, que por ter unha calidade insuficiente, no 2024 pasarán a sección 3 de prohibición permanente. Con respecto aos resultados de 2023, obtiveron clasificación sanitaria insuficiente 9 zonas de baño, 6 da sección 1 e 3 da sección 2. Polo tanto, estas zonas de baño no 2024 estará prohibido o baño. E por último, na sección 3 do rexistro en 2023 houbo 31 zonas de baño, nas que houbo prohibición permanente do baño, 17 continentais e 14 marítimas. Neste caso tamén é moi importante a información ao público sobre as augas de baño nas que hai prohibición de baño, ben sexa porque teñen calidade insuficiente ou porque xa se ditou unha prohibición permanente do baño. A información sobre isto tamén se pode ver tanto no mapa de zonas de baño de Galicia como na página web. Por último, respecto ao control de cianobacterias, no ano 2023 houbo 2 zonas de baño onde houbo proliferación destes microorganismos. A zona de baño Coro Arrola, no Encoro das Conchas, no concello dos Muiños, e o Regato das Forcadas, que desemboca na zona de baño de Vilarrube, no concello de Valdoviño. Con respecto ao Encoro das Conchas, os altos niveis de microcistinas impediron o baño na zona de baño de Corvo Arrola a finais de xuño e principios de setembro, como se ve na gráfica. E con respecto ao Regato das Forcadas, obvio o volumen de cianobacterias superior a 4 milímetros cúbicos litros e os altos niveis de microcistinas impediron o baño neste regato a mediados de agosto e desde a segunda semana de setembro, como tamén se observa nesta gráfica. Como conclusións, podemos ter as seguintes. En primeiro lugar, a vigilancia e control sanitario tivo lugar no 96,2% das augas de baño censadas. En segundo lugar, intensificouse a vigilancia e o control sanitario naquelas augas de baño afectadas pola proliferación masiva de cianobacterias. En terceiro lugar, o 100% dos episodios de contaminación foron comunicados aos concellos implicados. En cuarto lugar, os puntos de mostraxe das zonas de baño do censo oficial, o 91,8% foron excelentes, o 5,4% foron bons, 1,2 suficientes, 1,2 insuficientes e o 0,4% quedaron sen clasificar. E, por último, continúa a mellora na calidade das augas de baño. Soben as augas de baño con clasificación sanitaria excelente e baixan aquelas con clasificación sanitaria insuficiente. Nada máis, moitas gracias a todos e un saúdo. Pois moitas grazas, Maife. Bueno, como vedes, as zonas de baño de Galicia están perfectamente vixiladas, aínda que non nos acompaña moito o tempo, esperemos que a partir deste verán podamos disfrutar destas zonas, non? Nada máis, recordar que o martes que ven vamos a presentar no que estamos traballando agora mesmo, que é o Plan Reduce Radón, ainda non está aprobado, pero si estáse a traballar. Vamos a mostrarvos as líneas de actuación prioritarias que queremos desenvolver. Moitas gracias a todos e boa mañá.